Por terceiro ano consecutivo, o Salón José Peña convértese nesta época do ano nun mercado do máis colorido. A nave acolle o mercado das flores de Cambados, unha cita que reúne a 25 floristas que venden as flores que elas mesmas cultivan. Todo fresco, pues nosotros tenemos plantación propia. Tenemos invernaderos, cosechamos todo el año y entonces, bueno, el producto también lo hay que pagar. Lo bueno se paga, ¿no? Cara a estes días, pois pensa un pouco máis na flor de rosas, estiras un pouco máis, por así decirlo, pero, bueno, un pouco de todo. Flores soltas ou centros xa feitos no mercado hai opcións para todos os gustos, tamén unha ampla variedade de diferentes especies. Está moi ben e ten moita variedade, está moi ben e non é moi caro tampouco. Hai que mirar, porque hai cousas que son máis caras que outras. De sempre, rosas, boris, margarita, un poquinho de todo. Temos algo de todo. Hay bastante variedad y los precios he visto que están bastante bien. No tiene comparación con Madrid, más barato. A xente tamén busca outra cousa, vai mirando, dá a volta, busca si tes rosa, pero bueno, tamén te podes mirar o precio, non é o mesmo un centro de rosa que un centro solo de crisantelmo. Entonces, miran todo. Traemos todo feito, a xente gustalle moito ver o que hai feito e comprar e listo. No que hai pouca variedade no destino que terán estas flores. A maioría dos compradores aproveitan a oportunidade para mercar o que despois levarán aos cemiterios polo Día de Todos os Santos. Pois uns centros para os días de difuntos. Para meus pais, para a miña sogra, para meus abuelos, hai que levar para todos un pouco. E aquí ven as flores, miras, escolles, moi ben. Dende o Concello Cambados están satisfeitos coa acollida do mercado que hoxe e mañá ten os seus días de máis afluenza. Destacan ademais o importante cambio que se deu ao trasladar os vendedores ata o Salón José Peña. Elas mesmas xa están convencidas de que a ubicación é a perfecta para elas. É moito máis cómodo para traballar, non teñen que recoller cada noite, como tiñan que facer antes no entorno do cuartel ou do centro de saúde. Poden deixar as flores postas, teñen seguridade e vixiancia pola noite, poden quedar pola noite ali traballar para facer os centros. E que o mercado das flores de Cambados xa está consolidado como unha oportunidade para mercar o mellor para agasallar os que xa non están.